A xente que vive do mar quere comer produto do noso mar. De todos os produtos, tanto pescado como marisco, sempre temos unha etiqueta identificadora que nos pon onde foi comprado, o día que foi comprado, o buque que o capturou, todo. Nos esta etiqueta para nós é a nosa garantía.